Olá, boa noite a todos e a todas, sejam bem-vindos. Para quem não me conhece, eu sou a professora Rafaela, coordenadora, estou como coordenadora do programa de pós-graduação em Geografia. Quero dar as boas-vindas a todos os presentes, nessa transmissão, nossos alunos, os docentes, os professores externos, e principalmente ao nosso professor convidado, o professor Souto, E eu quero agradecer também a professora Mafalda e a linha de pesquisa, Educação e Ensino de Geografia, que faz parte do programa de pós-graduação, que esse ano ficou responsável, então, pela nossa aula magna. Então, agora eu passo a palavra à professora Mafalda e para dar continuidade aos trabalhos dessa noite. Então, meu boa noite a todos. É um grande prazer estar aqui nesta noite, na nossa aula inaugural da linha Educação e Ensino de Geografia, no programa de pós-graduação em Geografia da UniOeste Francisco Beltrão. E grande honra estar recebendo o professor Souto, que além de grande professor, nosso amigo particular. Isso nos enche de honra e de felicidade. Quero agradecer imensamente à coordenadora, a professora Ararumi, pelo apoio que sempre está nos dando, a coordenadora de apoio, a Andréia, que também sempre está colaborando com a linha, e em nome dos professores da linha, a professora Rosana, a professora Nájula, o professor Fabrício e a professora Marli, nós queremos agradecer imensamente ao professor Souto em ter aceito o convite. Eu vou fazer uma breve apresentação do currículo do professor, uma brevíssima apresentação, tá? E depois nós passamos, então, para a fala do professor. O professor doutor José Souto Gonçalves é doutor pela Universidade de Santiago de Compostela, professor da Universidade de Valência, Espanha, diretor do Geofórum e do projeto GeoClio, pesquisador da área da didática da geografia no contexto das ciências sociais, sobre interação institucional entre pesquisadores de educação e geografia de países ibero-latino-americanos. Também pesquisa a formação de professores no âmbito da União Europeia com o projeto de Bolonha, na relação entre a geografia escolar e o pensamento geográfico e sobre os desafios da geografia escolar para que esta tenha maior reconhecimento. Com muita honra, recebemos o professor Souto, agradecendo imensamente por ter aceito o nosso convite. Então, vamos combinar que, e agradeço também aos que estão nos ouvindo e participando dessa aula magna, o professor Souto vai falar uns 40, 45 minutos, depois nós vamos disponibilizar o restante para fechar uma hora, sobre perguntas que vocês poderão colocar no chat e que aí nós vamos, no final, estar passando para o professor fazer a arguição conosco. Então, muito obrigada, professor, mais uma vez, é uma grande honra recebê-lo, mesmo que remotamente, mas brevemente recebemos e iremos convidá-lo para vir nos visitar presencial, se tudo correr bem. Então, professor Souto, muito obrigada, agradecida mesmo, em nome de todos os professores da linha, e uma boa aula. Professor, contigo. Muito obrigado, Mafalda, e é para mí un prazer estar hoxe convosco, sobre todo porque teño moita estima do teu traballo, eu comprobei en Ciudad Real todo o grupo de persoas que colaboran contigo, co entusiasmo que tedes para levar adiante a pesquisa na geografía escolar, na que coincidimos, que teña máis prestigio porque é necesaria para poder explicar os problemas do noso mundo. Eu hoxe quisera falar, como acabas de dizer, de uns 40 minutos sobre os desafíos da geografía escolar hoxe no futuro.
Eu preparei unhas slides para que poda seguir as persoas máis facilmente esta exposición. Na seguinte slide podemos ver o conteúdo da miña intervención. Sí, a seguinte. Como vedes, há dúas partes. Unha primeira parte é o presente, é o diagnóstico de que é o que está a suceder hoxe na geografía escolar, na España, no Brasil. Eu, evidentemente, sei máis de España que de Brasil, por tanto, eu aquí o que fago é algunhas conxeturas, algunhas ideas sobre Brasil e máis sobre España. E divido esta primeira presentación en dous grandes apartados. Un apartado institucional e un apartado persoal. Por que isto? Porque as persoas que traballamos no ensino sempre estamos dependentes de como se legisla os conteúdos, a metodoloxía, a avaliación que temos que desenvolver nas nosas aulas. E, por outra parte, as inquedanzas, as actitudes, os desexos de investigar, de pesquisar sobre como se produce esa geografía escolar é a que nos permite avanzar eso que nos chamamos a pequena biografía escolar. O segundo apartado vai tamén promover un análise de como podemos mellorar a geografía escolar da man das institucións, non simplemente na institución escolar, sino tamén algunhas que están na academia, que están nos institucións estatais, é dicir, institucións, por exemplo, como en España, o Instituto Geográfico Nacional, o que me referirei. E, por último, dentro deste segundo apartado do futuro, eu quixera plantear unha conjetura de mellora escolar, de que é o que podemos mellorar a partir das miñas ideas do proxecto curricular e da trialéctica escolar. Por tanto, este esquema, que agora imos pasar á seguinte slide, é intentar explicar educación geográfica desde as institucións e desde as persoas. Que é o que entendemos por educación escolar? Pois eu creo que aquí temos 5 grandes elementos que definen desde o meu punto de vista a geografía escolar. Por unha parte, temos que saber formular preguntas relevantes sobre as relacións entre ser humano e natureza. É dicer, non podemos falar do cambio climático, non podemos falar dos problemas geomorfológicos ou dos problemas da floresta sin facernos preguntas, porque esas preguntas son as que afectan a nosa actitude cara á natureza. Nos vivimos nun planeta que ten un equilibrio ecosistémico moi frágil e non podemos estragar, non podemos romper ese equilibrio con as actuacións humanas que simplemente se preocupen por obter recursos e non por intentar manter o equilibrio ecolóxico. Para isto temos que saber facer preguntas. E para saber facer preguntas temos que saber criticar a información dos más media e tamén, evidentemente, da internet. Há unha cousa moi importante en geografía que eu teño practicado cos meus alumnos, tanto do ensino medio como na universidade, que é saber criticar esa información que aparece, porque esa información é superficial e nós temos que pesquisar nos factores que nos permiten interpretar esa información que aparece nos medios de comunicación. Como facemos? Como interpretamos nos iso? Pois a través de códigos cartográficos, de códigos estatísticos, de códigos icónicos. Darvos conta que a geografía ten 4 códigos lingüísticos fundamentais. O código lingüístico comunicativo verbal, que pode ser oral ou escrito, o código cartográfico simbólico e con signos, despois está o código estadístico e, por último, as imaxes. Todo isto nos debemos saber comunicar dunha forma correcta por medio da escrita, por medio da oralidade. E isto é o que vai facilitar as posibilidades da educación citadina,
Por iso, eu creo que nestes momentos é moi importante e moi pertinente pesquisar, avanzar na geografía escolar, porque aí está o futuro non só da educación escolar, sino do propio mundo, da comunicación humana no planeta Terra. Por tanto, pasamos á seguinte diapositiva para a seguinte slide, en España decimos diapositivas, porque eu quero aquí tamén dicer unha coisa que pareceme moi importante. Na España, no ensino básico, a partir dos 11 anos, a geografía está vencellada coa historia, van xuntas a xeografía e historia. E en Portugal están separadas. No segundo ciclo a historia e geografía de Portugal, pero no terceiro ciclo a geografía vai separada da historia. Eu o que defendo é que, estando xuntas ou estando separadas, a geografía está a manter un palco dos movimentos cronolóxicos dos feitos históricos que se desenvolven no tempo. Por tanto, inda que en Portugal este separada a geografía no terceiro ciclo, cando estudia a terra, o medio natural, a populación, o poboamento, actividades económicas, o que está é preparando as crianzas para que podan entender a evolución do tempo, a explicación histórica do pasado, para entender como é o país no mundo en que estamos vivindo. Pero isto é o que eu considero que habería que trocar un pouco, que habería que formular a partir de problemas. Esa é a clave, porque a disciplina para os alumnos é simplemente un conteúdo cultural que non lle permite reflectir que eles non se ven conectados co problema que existe no noso mundo. Por tanto, se seguimos avanzando un pouco máis, eu quixera, pasamos a seguinte, dicer que en Brasil tamén, pasamos a seguinte, por favor, a seguinte slide, que Brasil ten unha estructura moi semellante ás de Europa, a da Unión Europea, un ensino infantil hasta os 5 ou 6 anos, despois está ensino fundamental 1, ensino fundamental 2 e ensino medio. E como veremos na seguinte slide, podes pasar a seguinte, por favor, a geografía aparece de 6º a 9º ano escolar en Brasil. É unha disciplina que intenta explicar os problemas do noso mundo e que, para responder a esa inquietude, ten que ir ligada a unha metodoloxía que cuestione continuamente a información que aparece sobre o mundo en que estamos vivindo. No ensino medio, sei que agora en Brasil existe un gran debate sobre se a disciplina de geografía ten que ir separada ou ten que ir dentro das áreas de coñecemento. Evidentemente, estes vaivenes políticos crean moita desorientación no profesorado, porque é moi difícil ter unha opinión marcada a partir da pesquisa sobre que é mellor como área de coñecemento ou como materia individual. Para isto, fai falta pesquisar moito na historia da educación e iso é difícil cando estás dando aulas. Pero a min pareceme que máis que debatir sobre se ten que estar como área de coñecemento ou ten que estar como materia individual é debatir, discutir cal é o papel da geografía escolar no currículum, no ensino que se lle presenta ás crianzas, no ensino que se presenta a todo o mundo. Eu digo isto, sobre todo, por a miña experiencia que teño en traballar en geografía secundaria, en geografía de ensino medio, que traballei moitos anos. Cando eu traballaba coas crianzas de 16, 17, 18 anos, eles tiñan un interese grande por coñecer como era o mundo no que vivían. E a geografía, por desgracia, a dos manuais escolares, a dos libros didácticos, non lle permitían pesquisar sobre os grandes problemas que a eles lles preocupaban. Problemas de migrasoes, problemas de desemprego, problemas de acceso á habitación. Entón, aquí é onde nos temos que facer moito máis fincapé. É dicir, o debate institucional ten que ser cal é o papel
da geografía na educación escolar. Que aporta a geografía á educación escolar? Seguimos, entón, avanzando un pouco máis neste diagnóstico, porque aquí é onde eu creo que ten que poñerse, e eu agora faría, se estivera ali convosco, faría unha invitación a que vos falarades e me dixerades que conceito da cidadanía existe en Brasil. Porque eu sei que en Brasil, cando entraron as normas de incorporar os conteúdos afrodescendentes, os conteúdos das persoas aborígenes de Brasil, isto non sempre foi aceitado por toda a comunidade. Hubo un gran debate. Pois ese concepto de cidadanía é algo que temos que manter necesariamente nas escolas. Temos que saber a que cidadanía nos referimos cando estudiamos geografía escolar. Para que facemos geografía? Para que facemos o estudo dos recursos? Para que facemos o estudo da paisaxe? Para que facemos o estudo da geopolítica? Iso é moi importante. E en España isto estuvo moi condicionado, non sei se en Brasil estuvo tan condicionado como en España, pola institucionalización a partir da Igrexa. A Igrexa no século XIX era quen monopolizaba prácticamente todo o ensino. A partir da mitad do século XIX, o Estado empeza a abrir os centros de secundaria nas capitais provinciais, os concellos empezan a favorecer a creación de escolas de educación básica, pero a Igrexa hoxe en día, no século XXI, sigue tendo moito poder a través dos centros que se chaman en España concertados. Por tanto, eu diría que aquí hai que saber quen mantén o control dos conteúdos escolares e como un profesor ten a capacidade ou non de poder incidir nesos conteúdos escolares. Desde a miña perspectiva, a clave está en poder facer unha pesquisa interesante, relevante, sobre como pensan os nosos alumnos e poder ofrecer uns conteúdos que sexan coherentes cos seus desexos. En España tamén há unha cousa que creo que é importante e que tamén despois veremos que en Brasil coincide, que a geografía e historia xeralmente é unha geografía para minorías. Empezou sendo unha geografía para que esas persoas que, digamos, controlaban o país, eran a vanguarda do país, eran as elites que estaban creando a idea de nación, foran as que a través do coñecemento da geografía e da historia construíran un relato para todo o povo. Eu creo que iso é algo moi importante porque neste momento, no momento da globalización, é importante que os profesores de geografía coñezamos cal é no ensino básico a sucesao de acontecementos políticos, a sucesao de feitos económicos nun territorio que condiciona a armonía das relaxoes entre o ser humano e o medio ambiente. Temos que entender que, hoxe en día, calquera localidade, por pequena que sea, estamos na Universidade de Unioeste e aí hai lugares, non, como Beltrao, que son povos grandes a escala, evidentemente, Brasil a mellor non son moi grandes, a nivel planetario sí, e temos que saber como responde a localidade aos desafíos mundiais, aos desafíos das relaxoes entre o ser humano e o medio ambiente. E para isto temos que rachar co cánone cronológico de geofactores enciclopédicos. É necesario crear unha explicación a partir de problemas. Hai que intentar quebrar esa sucesao de relevo, clima, vegetación, hidrografía, solos, que é un conteúdo taxonómico, un conteúdo justaposto que crea unha gran confusao entre territorio e espazo. Como veremos no seguinte slide, nos necesitamos un ensino secundario que cree un novo vínculo entre a persoa e o territorio. No século XIX e no século XX, ese vencello, esa ligasao entre as persoas e o territorio era a patria, a nasao.
mas agora na época da globalización teñen que ser outras ligasoes que teñen que ver moito co sistema planetario en claro desequilibrio, en claros problemas co quecemento da auga do mar, os grandes fenómenos meteorolóxicos que provocan grandes desgracias como vimos aquí en España hai pouco na cidade da cidade de Valencia en outubro como consecuencia desas chuvas tremendísimas que provocan despois como se foran uns grandes tsunamis e morren como foi aquí no caso de Valencia 230 persoas. Entón temos que saber entender esa ligasao entre o global e o local. Por tanto, estas disciplinas que foron creadas un pouco para defender a armonía da patria, defender a armonía da nación, nestes momentos temos que mudar. E temos que mudar para comprender como unha nación, un concello, un estado intégrase na dinámica global. E esa dinámica global afecta as explicações que nós estamos a facer desde a geografía do mundo, porque o importante é a geografía do mundo. Entón, se pasamos ao seguinte slide, eu invitaría as persoas que me están mirando aquí que poderan facer un estudo do libro didáctico que teñen os alumnos, as crianzas de ensino medio e nos anos finais de ensino fundamental. Porque na España sigue funcionando un canon cronolóxico en historia, es decir, primeiro ven a prehistoria, despois ven a Edade Antigua, despois ven a Edade Media, despois ven a Edade Moderna, despois ven a Edade Contemporánea, onde há claramente unha confusao entre orden cronolóxico e explicación histórica factorial. Igual pasa en geografía. Geografía há sempre unha sucesao de o relevo, despois ven o clima, despois ven a vegetação, despois veñen as augas, despois ven a população, despois veñen as actividades da população. Son os geofactores regionais. Estes, como vemos, estes dous modelos responden a dous modelos epistemológicos da geografía e da historia. Por tanto, aquí no ámbito en que estamos, na posgraduación da UniOeste, eu creo que há un lugar de pesquisa moi importante que sería ver cales son os modelos epistemológicos que teñen os libros didácticos no ensino fundamental e no ensino secundario nas escolas, nos centros escolares que vos visitades, que vos estades en contacto a través dos estaxios, a través das visitas que facedes a profesores e alumnos. Isto eu vos invitaría e gustaríame traballar porque creo que é algo da práctica que nos interesa moito estudar, como funcionan os libros didácticos. E tamén vos faría unha pregunta, os libros didácticos condicionan a explicación do profesor ou simplemente son un recurso? Son recursos ou, pola contra, condiciona o que é o traballo diario do profesor na programación das aulas? Eu teño a sospeita que moitas veces é o condicionante da explicación do profesor, porque así o teño comprobado nas miñas pesquisas cando fun visitar aulas escolares. Pasamos entón ao seguinte, imos avanzar un pouco máis, empezamos a ver a segunda parte do diagnóstico. Mentre sucede isto no mundo oficial das institucións, os profesores nas aulas van facendo outras cousas. Por exemplo, aquí están os mapas de España onde facíamos unha representación cartográfica, isto son aulas que eu tiña directamente, unha representación cartográfica de onde viñan os pais, os avós, os bisavós, o sea, todas as generações que estaban por enriba dos nosos alumnos, para demostrar que todos éramos migrantes e ao mesmo tempo para ver como se podía traballar a cartografía. Que quer dicer isto? E a seguinte slide, por favor, se a podes pasar. Aquí, esta slide representa, por unha parte, isto é
a representación estadística gráfica de como disminúe o número de irmãos que tiñan os avós e que teñen despois os pais dos alumnos, das crianzas, para demostrar como cae o módulo familiar. Aquí temos unha cousa que era moi importante, que era ver que fai cada persoa da familia entre as 0 horas e as 24 horas, o dormir, alimentarse, estudar, etc. Porque aí é onde se ve moitas veces a diferenza que há entre homes e mulleres nas casas. Entón, como uns fan unhas cousas, outros fan outras. Aquí facíamos análise de estudos dos avós, dos pais, ou do traballo que facían as avós e os pais. Que quer dicer todo isto? Que os profesores dábamos conta que tiñamos que quebrar o libro didáctico e tiñamos que rachar a orden que viña do canon de relevo, clima, etc., para pesquisar na localidade, porque as crianzas tiñan interés en estudar que é o que pasaba nos lugares onde eles vivían, na propia familia e na propia localidade. Entón, aquí xa temos o diagnóstico realizado. Ahora imos avanzar no futuro. Que é o que podemos facer no futuro? E eu quero avanzar en 3 ou 4 diapositivas. O futuro, eu creo que vai estar marcado pola integración e segregación social. Un centro escolar é un centro de convivio, de convivencia, de relación entre as persoas. E iso é un obstáculo e un problema para a segregación social que existe a través da internet, que crea persoas individualistas, a través dos sistemas tamén de aillamento de uns grupos sociais respecto a outros. Por tanto, aquí temos que saber formar as persoas que conviven con nós nas aulas a través dunha cultura participativa, a través do coñecemento da aula, de despertar actitudes con unha metodoloxía adecuada. É necesario que exista un análise dos problemas relevantes e que nos agrupemos. Iso é o que eu quero transmitir para o futuro. Temos que mudar a metodoloxía a partir de problemas escolares, que son problemas sociais, e agruparnos para chegar á praxis escolar. Pasamos a seguinte, imos ir un pouco máis rápido para que dé lugar despois ao debate. Por tanto, cal sería a miña proposta para o século XXI? En primeiro lugar, os problemas sociais para definir os conteúdos didácticos. Temos que ligar, por exemplo, o veremos despois con exemplos claros, os problemas da população cos problemas das migrações, os problemas do traballo cos problemas da população activa e o mundo dos sectores profesionais que temos en geografía. Temos que ligar os problemas do urbanismo e os problemas da cidade cos problemas de acceso a habitación. E así sucesivamente. Temos que formarnos para descubrir como os conteúdos didácticos teñen que estar ligados aos problemas sociais. E para isto é necesario establecer unha comunicación entre nós e os alumnos. Os alumnos teñen unhas ideas espontáneas, unhas ideas de coñecemento vulgar que o utilizan ese coñecemento para resolver os seus problemas inmediatos. Nós temos que axudarlle e darlle estrategias para mellorar a forma de decidir as súas actuacións. E para que podan mellorar, que mellor que ensinarlle conceptos, estrategias de procesamento dos datos, crítica dos datos, é dicir, que mellor que darlle un proxecto en geografía. Pasamos. Entón, aquí, como digo, teríamos que ver que é o que dice a pesquisa. A pesquisa o que nos di é que o ensino dos problemas sociais non é algo que se improvisa. É algo que ten que estar ligado á innovación, é dicir, a unha maneira diferente de comunicarse na aula e a pesquisa, a investigación académica. Nós temos que saber como se produce esa innovación na organización escolar. É moi importante que un profesor de geografía tamén sepa como se establece o control do espazo escolar. Saber se há lugares, por exemplo, para os alumnos que molestan, que crean
unha serie de barullo na aula, entón os botan fora, os botan a outro lugar, como entón há uns espazos, digamos, malditos dentro dun centro escolar. Ten que saber como se organiza o centro escolar para atender as diversidade das persoas que chegan. Ten que saber, e despois veremos un exemplo, un diagnóstico do centro no que está traballando. Todo isto para que faciliten desde aí a aprendizaje das persoas. Eu non podo dar un conteúdo escolar a unhas persoas que teñen un nivel cultural onde os pais e as máis son persoas que estudaron a universidade, xunto a outras persoas que teñen un nivel cultural onde os pais non poderon estudar. Eu teño que saber comunicarme con diferentes persoas e teño que facer ese estudo do lugar onde estou ensinando. E desde o punto de vista da pesquisa académica, eu teño que saber como é a epistemoloxía das ciencias sociais, da geografía neste caso, porque non é o mesmo explicar unha geografía humanística que unha geografía regional, ou non é o mesmo explicar unha geografía cuantitativa que unha geografía ecosistémica. Todo isto temos que estudiar, pero tamén temos que estudar as concepcións espontáneas dos alumnos, saber como eles pensan, e saber tamén cal é a profesionalidade docente, é dicer, que idea temos nós de ser profesores. Todo isto é algo que a través da pesquisa, a través do posgrado, eu os invitaría a facer algunhas indagasoes a través dos estaxios que facedes nas aulas dos centros de ensino fundamental e do ensino básico. Se seguimos avanzando un pouco máis, podemos ver que hoxe é fácil acudir a colaboración de institucións que están, por exemplo, no Instituto Geográfico Nacional ou Asociación de Geografía Española, que nos ofrecen unha gran cantidade de dados, de gráficos, de mapas que podemos utilizar na aula. É dicer, hoxe non é o problema da ausencia de dados, da ausencia de información. Ao contrario, há unha saturación de dados. Por tanto, temos que ser moi estritos en seleccionar esa información para darlle criterios ás crianzas de como se debe seleccionar esa información. Eu antes dedicaba parte do meu tempo a falar coas familias e cos alumnos de como comprar un atlas, porque todos tiñan interés en comprar un atlas. Entón, eu lle explicaba como se debía seleccionar un bo atlas para ter na casa un atlas. Un atlas, supoño que en Brasil tamén, nas familias, habería uns atlas nas casas onde se poderían consultar os mapas de todo o mundo, dos estados de Brasil, etc. Bueno, pois, eu creo que hoxe temos que saber utilizar todo isto que non sabemos para orientar as familias, para orientar os alumnos. Seguimos pasando outra slide para ver que é o que podemos facer. O que podemos facer é o estudo do que aquí chamase Instituto de Educación Secundaria, é dicir, Instituto é un centro escolar de ensino fundamental e de ensino medio. Que é o que fixen eu aquí? Porque este era no centro escolar onde eu estive traballando durante 15 anos. Eu o que vin é que a populación estranxeira multiplicouse por 5, que entre 2002 e 2010 pasou do 7 ao 34%. Entón, cando o 34% da populación viña de fora de Valencia, de fora de España, eu tiña que adaptarme a esas persoas que viñan cun capital cultural diferente. E, por outra parte, eu veía que aos 16 anos a taxa de idoneidade, o sea, de que estaban estudando o curso que lle correspondían, estaban na turma que lle correspondía, baixara. É dicir, había un insuceso escolar. Entón, eu tiña que adaptarme. E tiña que adaptarme porque, ademais, veía que as persoas que chegaban do ensino fundamental 2 ou ensino fundamental 3 viñan xa con un gran insuceso. Bueno, pois, isto é algo que un profesor de geografía pode facer, ou por lo menos pode colaborar facer nun instituto. Por que? Nun centro escolar. Eu lembro como o resto de colegas, as materias de física e química, de ciencias, de matemáticas,
entendían moi ben este proxecto que nos lle facíamos e lle presentábamos. E, ademais, como tiñamos moita ligación coa asociación de veciños do barrio e coa asociación de pais e máis, eles eran persoas que decían isto é moi interesante para poder establecer unha boa comunicación. Bueno, pois isto tamén se pode facer desde as aulas e desde os centros escolares. Temos, por tanto, unha esperanza de poder avanzar na pesquisa desde a praxis escolar. Seguimos con outra slide para poder avanzar. Aquí é onde eu estou ligando o que son os problemas cos conceptos que aparecen na legislación. Eu pregúntome, por exemplo, por que as persoas non teren un lugar para se proteger? E eu sei que iso podo estudar desde habitación, urbanismo e cidade. Eu podo preguntarme se somos todos iguais no proceso de globalización. E eu sei que iso podemos estudarlo na desigualdade geográfica no acceso aos recursos. Eu podo preguntar quen é o propietario do traballo. E eu sei que a populación activa e o mundo do traballo son conceptos que poden vir para explicar o problema de quen é o propietario do mundo do traballo. Nos podemos preguntarnos se conservamos ou estragamos os recursos. Turismo, agricultura de mercado, exploración do medio, son conteúdos conceptuais que aparecen na geografía. Por tanto, eu o que estou plantexando é facernos sempre preguntas que ordenen os conteúdos. En vez de organizar os conteúdos por unha clasificación taxonómica cultural, eu os clasifico por problemas básicos que ten a populación e que teñen, por tanto, as crianzas que estudan nos nosos centros escolares. Avanzamos un pouco máis, porque ahora xa faltan simplemente 5 ou 10 minutos e eu quisera... Vamos a avanzar un pouco máis. A seguinte, por favor. E aquí é onde teríamos como se estrutura, por tanto, unha situación de aprendizaje en unha unidade didáctica. E cal é o papel do profesor e cal é o papel do alumno nesta metodología. Na primeira fase, hai 3 fases nesta metodología. A primeira fase é a definición do problema. Averiguar que é o que sabemos sobre o problema da habitación, das migrações, etc., desde o punto de vista do coñecemento vulgar, desde o punto de vista do que son as conceizóns dos alumnos. Pero estas ideas nos temos que saber sintetizalas, ordenalas, porque se temos 30 crianzas na aula, son 30 ideas. E temos que buscar os puntos en común e temos que ver como os puntos en común tamén están moi ligados á opinión pública. Entón, o profesor ten que ser aí unha persoa que organice as ideas, que coa axuda do cadro poda poñer no cadro as ideas básicas, os alumnos teñen que expoñer as súas ideas, comparalas cos dos compañeiros. Todo isto é a primeira etapa que finaliza nun guión de traballo. Ese guión de traballo é o que eu teño que relacionar cos conteúdos, cos conceitos, cos feitos da geografía escolar. Entón, teño que coller todas esas ideas e ligalas aos conceptos básicos da geografía que me permitan explicar o problema que se formulou anteriormente. E, finalmente, na terceira fase, teño que axudar a comunicar esas ideas dunha maneira organizada, precisa, para que a podan ler, para que podan entender esas conclusións, non só os compañeiros, os colegas da aula, sino unha persoa que este fora do centro escolar. Nos temos enviado, e isto sei que o facedes tamén no proxecto, nos propomos as autoridades municipais as conclusións desta metodología. Avanzamos entón un pouco máis e eu quisera agora, avanzamos máis porque quero chegar, avanzamos máis, ben, vamos a ver entón, e vou acabar con 3 esquemas básicos, que é o que significa a geografía escolar. A geografía escolar supón comprender a identidade. Temos que axudar as persoas a entender a súa identidade. Entender a súa identidade a través de que? Das imaxes que están recibindo a través de televisión ou de internet.
a través da súa vivencia do lugar, o lugar onde eles están a viver, e da cultura escolar. Todo isto ten que configurar os fins, as metas da metodoloxía, é dicir, a preocupación da identidade. Pero tamén temos que saber explicar cal é o lugar na globalización, que desigualdades sociopolíticas existen geoestratégicas no mundo, cales son as relações ecosistémicas, para que esos conteúdos do mundo impregnen a explicación do lugar onde viven. E despois temos que saber utilizar esas grandes ferramentas da geografía escolar, lectura de mapas, interpretación de imagens, análisis estadísticas, saber sintetizar os feitos. Isto é o básico da geografía escolar. Como o podemos facer? Pasamos a seguinte slide e o podemos facer a través dun proxecto curricular. Un proxecto é un modelo de ensino a través da metodoloxía que dicen, onde há unha serie de profesores, pero tamén há unha pesquisa educativa que ilumina, que axuda a entender a formación permanente. Entón non se pode entender un proxecto curricular se non há pesquisa educativa, pero tampouco podemos entender un proxecto curricular se non hai profesores que estén traballando cos seus alumnos, coas súas crianzas na aula, porque iso é o que facilita a innovación educativa. Entón eu quero xa acabar con dúas slides máis, a seguinte, que é a aprendizaxe do espazo geográfico. A aprendizaxe do espazo geográfico é a trialéctica espacial. Nós temos, por unha parte, o espazo vivido, o espazo das nosas emoções. Por exemplo, eu estou a pasear por unha floresta e sinto o son das árbores ou dos paxaros que me están transmitindo unha sensación de tranquilidade ou tamén de medo, porque a mellor me ves o sociño ali na floresta. Entón, esos sentimentos, esas emoções, é a que vai configurando un certo comportamento nun determinado tipo de espazo. E iso se debe explicar. Pero tamén, e isto moito máis importante desde o meu punto de vista, temos que saber explicar o espazo percibido, o espazo das representações sociais. Iso que a opinión pública di, este é un lugar malo para vivir. Aquí non entran ni a policía nin os taxistas. Este é un lugar que é mellor non entrar, non visitar. Bueno, pois temos que empezar a estudar por que se di esas cousas de certos lugares e como un certo comportamento das persoas, das crianzas, poden xenerar segregações espaciais. E, por último, temos o espazo concebido, o espazo do poder territorial, ese espazo que se genera, que se cría nos despachos, nos poderes institucionais e que crean a ordenación do territorio. Con isto, xa poderíamos chegar á última slide que vas poñer, que sería como imos traballando a través de colectivos. O colectivo nos propomos con diferentes proxectos, o colectivo Geoforo ou o colectivo que eu vou poñer ao final, que é o colectivo Geaclio. Se pasas a última, e isto xa é a última slide, este proxecto naceu hai 35 anos en Valencia, esta tamén chegou a lugares de Galicia, a outros lugares. É un proxecto que o que intenta é animar aos profesores a que sexan eles protagonistas do ensino. Non os libros didácticos, non os legislación política educativa, senón eles teñen que ser os protagonistas cos seus alumnos. Eles e os alumnos, a comunicación que aí se pode establecer. Aí tedes a página web onde podedes entrar para poder ver a cantidad de material que se ten criado e un material que está aberto, está libre, para que vos podades ver como enfocamos o problema da habitación, das migrações, da organización política do Estado, e aí podedes ver exemplos de actividades para facer coas crianzas. Bueno, eu intentei chegar ás 45, paseime un minuto, espero agora
as vosas preguntas para poder avanzar un poquinho máis. Moito obrigado pola atención e agora eu escoito as preguntas. Então, muito obrigada, professor, fantástica a sua fala. Precisaríamos de muito tempo para discutir toda ela, o conteúdo dela, mas vamos abrir para as perguntas, né? E eu tenho aqui a pergunta da professora Valdenice. O Matheus vai me ajudar se alguma passou, tá, Matheus? Faz favor. Mas a professora Valdenice, que embora aí no final eu acho que o professor já respondeu, mas eu vou fazer a pergunta da professora Valdenice. Ela pergunta assim: na sua opinião, professor, como trabalhar o livro didático sem condicionar tanto o conteúdo à superficialidade, tornar o conteúdo superficial, né? Ela é professora da educação básica. É unha pregunta necesaria e é unha pregunta que eu os animaría a facer estudos específicos en diferentes aulas escolares. Há dúas maneiras de utilizar o libro didáctico. O libro didáctico que condiciona a actividade profesional é aquel que vai criando unha sucesión de conteúdos que o alumno espera que despois do clima veña a vegetación e despois da vegetación veñan as augas. Entón, ese é un modelo de libro didáctico que condiciona o labor do profesor. Mas despois, hai outra posibilidade de utilizar o libro didáctico, que é como recurso documental. Cando un profesor ten que explicar a mellor unha cidade histórica, ten unhas imagens, ten uns gráficos, ten os mapas onde pode dicer, mira, isto que eu estou explicando é o que aparece na páxina tal. Pero claro, iso ten que reformular todo o libro didáctico. Eu, cando utilicei un libro didáctico que non se correspondía moito ao que eu pensaba, tiven que leelo un mes antes de empezar as aulas e os alumnos iban un pouco despistados porque empezamos, o libro era de 400 páxinas, era moi grande, era enorme. Era para o ensino secundario, o ensino medio. E eu empezaba pola páxina 200 e pico porque quería formular os problemas básicos da geografía en España. Entón, eles decían, e por que empezas por a mitad do libro, non empezas polo principio? Digo, porque eu o que detectei nos inquéritos que fixen con vos cos primeiros días de clase é que o que vos preocupaba era isto. Por tanto, eu teño que empezar polo que vos inquieta a vos, porque senón estaremos en dous mundos paralelos, o voso mundo e o meu mundo. E eu non podo estar explicando e que vos non escoitedes e non fagades caso. Eu quero que vos fagades caso e preguntedes. Por tanto, a maneira de traballar un libro didáctico é reorganizalo en función da metodoloxía, ou ben facer un novo libro didáctico como foi o caso do proxecto GeaClio. Nós fixemos todo ese material que está aí ao longo de 35 anos e seguimos facendo agora novos materiais, agora elaboramos 3, porque é a maneira que ten o profesorado deste grupo de traballar. Entón, ao longo de 2 anos elaboramos un material e ese material o poñemos en práctica. E cando vemos os resultados que obtivemos, comunicamos a outros profesores, mira, isto é o que podemos lograr con este tipo de recurso. Non sei se estou explicando. Ok, ficou bem esclarecido. Professor, temos mais perguntas, só nós vamos nos ater agora às que estão já no chat, porque senão nós não teremos tempo. A próxima pergunta é do Anderson. Como o professor avalia o potencial... está ali. Como a professora avalia o potencial e os limites das tecnologias digitais, como exemplo o GIS ou a inteligência artificial, para superar os desafios do ensino de geografia? Sí, esta é unha pregunta que dá lugar sempre a un gran debate sobre o papel da tecnología. Nós utilizamos a tecnología en función dos nosos intereses. Non entramos na tecnología
para que ela nos domine a nós, sino nos utilizamos, por exemplo, para facer un blog cos alumnos. Eu, cando traballei no ensino medio, tiñamos un blog onde iban eles realizando actividades, formulando preguntas, realizando exercicios, e entón todo iso o elaborábamos conjuntamente. E tamén utilizamos as imaxes satélites do Instituto Geográfico Nacional ou utilizamos tamén as paisaxes geográficas da AGE. Sempre advertía unha cousa e sempre me interesaba deixar clara este programa inicial, que só utilizábamos material fiable, é dicir, que fora dunha fonte pública que tivera unha posibilidade de ser analizada a fiabilidade dos dados, porque esos dados estaban avalados por unha institución pública e, por tanto, era fiable. E, ademais, ainda máis, depois a sometíamos a unha crítica na localidade, para ver se o que decía era certo ou non da localidade. Entón, sempre, cando se fala da GIS ou da inteligencia artificial, eu diría dúas cousas. Primeira, cal son os medios escolares técnicos, as infraestructuras, para poder utilizar GIS ou para poder utilizar inteligencia artificial. Porque eu, cando estiven traballando nun ensino secundario, nun ensino básico fundamental, tiña que ir a un aula de informática, estou, claro, falando dos anos 2008, 2009, 2010, a mellor agora xa non é o mesmo, pero no primeira década do século XXI, eu tiña que ir con todos os meus alumnos a unha aula de informática e eu tiña un día a semana. Non podía utilizar máis veces que un día a semana esa aula de informática. E, en segundo lugar, eu o que buscaba é que eles foran críticos coa información que buscaban. De tal maneira que eu facía moitas veces o seguinte exercicio. Eu dicía, eu vos deixo buscar o que queirades, libremente, pero ao acabar os 50 minutos da aula, me tedes que entregar 10 liñas, 10 simplemente, co resumo do que averiguáchedes. Cando eu demostraba que simplemente unha terceira parte do grupo era capaz de escribir 10 liñas ordenadamente sobre o que traballaron, dixen, ves o que pasa? O que pasa é que se non temos un orden para consultar as fontes informáticas, o que crea unha dispersao tremendísima e estamos perdidos. Entón, ese traballo empírico para moitos profesores era que eu perdía un día de escola, porque non daba aula, simplemente lles deixaba facer o que quiser. Pero eu ganaba moito, porque demostraba a necesidade de facerse preguntas e ter unha metodoloxía para utilizar calquera ferramenta informática. Ok, professor, muito obrigada. Agora nós vamos encerrar, então, com a pergunta da professora Silvia. Professora Silvia, agradecendo a sua presença, né, nos deixa bem felizes. E, professor, ela pergunta, primeiro ela elogia a sua fala, com uma excelente fala, concordamos, e ela pergunta que ela gostaria, se possível, que o senhor explorasse um pouco mais o esquema em que apresenta o projeto curricular e sua relação com a inovação curricular. Sí, bueno, en primeiro lugar, saludar a Silvia, unha colega que lle teño moita estima, unha persoa moi seria, moi responsable e que está a traballar moi ben na praxis escolar. O proxecto curricular para min é o conceito clave para mellorar o ensino da geografía. Por qué? Porque está a relacionar a pesquisa académica coa innovación da praxis escolar. Entón, como facíamos isto? Eu creo que o mellor é falar da práctica. Nós, por exemplo, queríamos estudar o problema do acceso a habitação en España. Entón, como facíamos iso? Pois buscábamos a un profesor, a un grupo de profesores universitarios que traballaran o problema da habitação. Nese caso foi, por exemplo, Sergio Tomé da Universidade de Oviedo. E lle dicíamos, mira, aquí temos un problema. Os alumnos pensan que o problema da habitação é que non há tantas habitacións como familias necesitan unha habitación. E nós lle demostramos que aquí, en España, hai un 20% de habitacións baleiras que non están ocupadas. Por tanto,
como podemos explicar ben isto desde o punto de vista da academia? E ele nos ofrecía toda unha explicación. Con esa explicación, nos íbamos aos profesores e decíamos como podemos transformar esta explicación en actividades para que eles reformulen as súas preguntas e para que eles reformulen as súas explicacións do que é a realidade do acceso á habitación. Entón, ese feedback continuo entre o que decía a academia e o que decía o profesor que quería innovar era o que nos permitía formular unha unidade didáctica. Por tanto, o proxecto curricular consistía en poñernos en contacto desde a praxis escolar coa pesquisa académica. A pesquisa académica nos daba unha resposta. Nos íbamos aos profesores que querían innovar e os profesores que querían innovar transformaban esas ideas en unha secuencia metodológica de actividades. Con esa secuencia metodológica de actividades a poñíamos en marcha e durante 2 anos, porque unha unidade didáctica xeralmente son 2 anos, íbamos experimentando un conxunto de exercicios, de recursos, para ver hasta onde podían chegar os alumnos na explicación dese problema concreto. Cando tiñamos o resultado do que facían os alumnos, o comunicábamos a outros profesores e outros profesores facían tamén a experimentación na súa aula. Ese é o proxecto curricular na práctica. Ok, professor, muito obrigada. Agradecemos imensamente a todos que estiveram conosco, especialmente o professor Sérgio Claudino, o professor Clésio Santos, a Luciene, a professora Silvia, e que são externos, né? Agradecemos também aos professores da linha que estão assistindo, a professora Rosana, a professora Marli, a professora Nájila, o professor Fabrício, e quero agradecer imensamente ao Matheus pelo apoio técnico, a coordenadora, a professora Ararumi, a Andréia, apoio técnico, e a todos os cursantes e os nossos acadêmicos, os nossos mestrandos, os nossos doutorandos e os doutores também que estão assistindo aqui, nos prestigiando com essa fala. Ao professor, a minha gratidão imensa, como sempre, né, professor, a minha admiração só aumenta, né, então, muito agradecida, e é o que podemos lhe dizer, é uma excelente fala, uma excelente aula magna, nós estamos, assim, bem felizes, eu acredito que vai dar bastante debate a sua fala, e uma pena que o tempo aqui é curto, mas também é instigante para que a gente continue no nosso coletivo as nossas falas. Então, nosso agradecimento muito, muito especial, e que tenha uma boa noite, que lá já é meia-noite, né, professor? Grande abraço e bom descanso. E o nosso amigo Sérgio Claudino sempre nos apoiando aí, professor, como sempre, né? Claro que sí. Sergio sempre está atento a todos estes traballos colectivos e a persoa cooperativa por si mesma, é unha persoa que é cooperación el mesma. Eu sí que agradecer tamén o vosso convite, porque creo que hai que fortalecer estas ligaxoes entre un lado e outro do Atlántico para crear unha conciencia dos problemas que nos afectan, que nos preocupan, e sobre todo neste momento geopolítico tan confuso e tan complicado que estamos a viver. Eu creo que a geografía ten moitas respostas para os problemas que están a acontecer e creo que podemos avanzar. Eu, se quiser, mañá enviarei unha referencia bibliográfica de como se constitúe un programa de pesquisa sobre estas cuestións. Podese ler en algunhas revistas, quen quiser, pois lle podedes enviar esas referencias para poder avanzar e poder discutir máis adiante. Muito obrigada, e quem tem interesse no texto, faz o contato que eu encaminho, a gente vai disponibilizar. Professor, só gratidão, o que nós temos para dizer, parabéns e gratidão. Muito obrigada, boa noite a todos, meu carinho a todos, e é isso. E o meu cariño para todos tamén. Un abrazo moi grande a todos os amigos e amigas que estaban conectados polo que estiven vendo. Abrazo.